Bo día a todos, veciños, veciñas e que non son veciños e veciñas, xente que ven aquí hoxe a encher este salón de plenos, que é unha gozada velos de xente. Vale, abrimos a sesión extraordinaria con un único punto do día, que é a elección de alcalde. Entón, vamos a dar a palabra agora aos grupos políticos. Empezamos co Partido Popular. Vale, pasamos a palabra ao BNG. Vale. Bo día, veciños e veciñas. Bo día, Viana. Quero comenzar coa lembranza, apoio, solidaridade coas veciñas e veciños da zona cero da Bouza, pero tamén de Prado Cabalos, Pinxeiros e O Castro, que sufriron a devastación nas súas edificacións, propiedades, explotacións agrarias e animais como consecuencia da treguada e da riada do pasado mes de xuño. Moito ánimo e moito agarimo. Lembrar tamén que as graves consecuencias desta forte treguada teñen a súa orixe no gigantesco incendio que sufriu esta parte do noso concello fai xusto estes días un ano. Un incendio que arrasou os montes e que puxo en perigo os núcleos de poboación e as súas vivendas. Xa sabemos que non se pode volver ao pasado para evitar os erros que se puideron cometer, pero dende a Xunta de Galiza e o Estado teñen que tomar nota, teñen que prever para que non volva a pasar. A Xunta ten que asumir tamén as súas consecuencias e, a parte de reparar a desfeita creada, axudar económicamente as persoas que se viron afectadas nas súas propiedades e tamén no seu modo de vida. Veciños e veciñas de Viana, no pasado mes de setembro do 25 celebrouse un pleno para cambiar o goberno municipal. Ese pleno foi consecuencia dun acordo fortemente requerido polas vianesas e vianeses para cumprir o mandato que fixeran nas urnas no ano 2023. Nese ano 23 houberon as eleccións municipais, unhas eleccións no que o pobo de Viana falou sobre o goberno que quería para esta legislatura. E o resultado foi unha correlación de forzas de 6 concelleiros, e sumamos BNG, PSDG e PSOE, fronte a 5 do PP. 930 votos fronte a 810. Polo tanto, o resultado que expresaron as veciñas e veciños de Viana do Bolo foi claro e expresaba a vontade e o desexo do pobo de Viana a prol dun goberno conxunto do BNG e do PSDG no Concello de Viana. E o acordo chegou e plasmouse nese pleno celebrado no mes de setembro do ano 25, no que se elixiu alcalde o candidato do PSDG, Germán García. Nese acordo negociado no 25 entre as dúas forzas políticas indicábase textualmente: 1. O goberno municipal derivado deste acordo basearase na corresponsabilidade efectiva, solidaria e leal das ambas as dúas forzas na acción de goberno. Os grupos que asinan o presente pacto comprométense a garantir a estabilidade do goberno municipal votando todas as propostas do grupo que detente a alcaldía e aprobando todas as súas propostas de ámbito local no pleno municipal. 2. En aras de facer efectivo este acordo, o grupo político que non detente a alcaldía absterase de facer propostas de ámbito municipal nos plenos e nos medios de comunicación e redes sociais, función que corresponderá en exclusiva ao partido que defende a alcaldía. No referente a rogos ou preguntas, tampouco se fará ningunha referencia nos ámbitos de xestión municipal. Veciños e veciñas, neste período de tempo, dende o setembro do 25, o BNG cumpriu escrupulosamente este acordo, garantindo a estabilidade, apoiando a totalidade das propostas da alcaldía e, por suposto, evitando a confrontación, tal e como se indica no acordo entre os dous grupos políticos. No BNG demostramos á sociedade vianesa unha vez máis que cando se chega a acordos, o BNG cumpre e respecta o asinado. En definitiva, o BNG foi un socio de goberno de fiar, estable e leal, que apoiou públicamente a labor desenvolta polo goberno municipal. O resultado foi unha estabilidade política que non se vira nos últimos anos no Concello de Viana do Bolo, e o que permitiu desenvolver propostas e actuacións en beneficio das veciñas e veciños do noso querido Concello. Vianesas e vianeses, agora chega a segunda parte deste acordo, no que se elixirá como alcaldesa a candidata do BNG, Graciela Dieguez Rodríguez.
elección de Graciela no pleno de hoxe será un feito histórico para Viana do Bolo. Todas as persoas que hoxe estamos aquí estamos a vivir un feito que nunca ocorreu en toda a longa historia da nosa Viana. Graciela converterase na primeira muller alcaldesa de Viana. Tivo que pasar toda a historia do noso fermoso concello para que en 2026 por primeira vez unha muller recolla o bastón de mando e con elo a máxima representación das vianesas e dos vianeses. Un bastón de concordia que terá unha connotación especial nas mans dunha muller vianesa. O orgullo, a satisfacción e tamén a responsabilidade de ser a primeira muller alcaldesa é moi para Graciela. E tamén para os que acompañaremos no goberno municipal. Eso sí, Graciela é unha vianesa que ten capacidades e gañas para exercer esta responsabilidade. Unha muller con experiencia política e de xestión. Formou parte do goberno presidido por min mesmo desde o 2015 ao 2020, estando a cargo da Consellería de Cultura. E por eso coñezo ben a súa capacidade de traballo, as súas gañas por mellorar Viana e a súa facilidade para dialogar, conectar coas entidades sociais e chegar a acordos. Graciela é unha muller comprometida e traballadora, que leva sempre a Viana no corazón e na cabeza e, por suposto, que gobernará sempre pensando nas mulleres, nos homes, nas nenas e nos nenos da nosa querida Viana. Remato. Personalmente, sinto un grande orgullo, unha inmensa alegría de estar hoxe aquí, de votar a Graciela e de ser partícipe deste momento histórico para Viana do Bolo, de que todas e todas as mulleres e homes, as rapazas e rapaces, as nenas e nenos, en definitiva, as vianesas e vianesas, teñamos por fin unha alcaldesa. Espero que esta ilusión co que partimos, estas gañas, se contaxen aos grupos políticos da Corporación Municipal, a toda a poboación de Viana e sirva para levar adiante os proxectos de mellora das condicións de vida e os servizos do noso querido concello. Que estes 9 meses sexan un embarazo con final feliz no que apareza unha nova Viana cun futuro próspero e ditoso. E non me queda máis que dicir que viva Viana e vivan os vianeses e as vianesas. Ahora damoslle a palabra ao Grupo Municipal do PSDG. Bo día, benvidos e benvidas a este pleno de relevo na Alcaldía de Viana do Bolo. No que en fin unha etapa inesquecible para o grupo de veciños e veciñas que dieron un paso ao fronte para tratar de mellorar a vida e o povo de Viana, facendo as cousas de outra maneira diferentes. Un grupo pertenecente ao Partido Socialista de Galicia que, esquecendo e afastando os seus pensamentos políticos, puxeron como meta servir e traballar por unha Viana mellor e demostrar que facer as cousas de outra maneira era posible. Temos de destacar que foi unha experiencia enriquecedora en todos os sentidos. Traballamos de arreo para aproveitar o pouco tempo de que dispoñamos e a falta de medios humanos e administrativos con que nos atopamos ao chegar. Con secretario de baixa, con 3 administrativos de baixa e só 3 empregados para os traballos no exterior. Por suposto que este traballo de arreo foi sin percibir ningún solo euro. Digo porque hai algúns mal intencionados que na barra dos bares propagan bulos, entonces que quede ben claro. Para non aburrir, recolleremos algunhas das actuacións máis importantes que acometemos. Comenzarei por pequenos detalles que definen o noso proclama: humanizar Viana. A torre de homenaxe ao noso castelo, sin iluminación e a oscuras. Notamos unha potente iluminación que fai que luza con todo o seu esplendor. Estación de autobuses, sin luz alguna, sen pintar, con un só banco e unha papeleira.
Agora botamos de iluminación total, con papeleiras e pintada. A terra sen rebaixar na maior parte delas, rebaixadas para permitir a mobilidade dos carros dos nenos, da compra e dos discapacitados. Aparcaboiros para persoas con discapacidade. Non había ningún aparcaboiro feito en Viana. Agora dispomos de 6 plazas espalladas polos puntos de máis tránsito. Contenedores do lixo. O dotamos de protección de madeiras que impiden que sexan movidos por cada un veciño cando lle pete e por a que ocultalos, facendo que mellore a estética do lugar. A ponte de entrada de Viana, a máis importante, a ponte na estrada U533, presentaba un estado deplorable dende facía máis de 30 anos. Foi pintada e agora amosa unha imaxe na corda a beleza da contorna onde se atopa e da nosa vida. Aparcaboiros, prometemos na nosa campaña electoral con o noso decálogo non prohibir sin dar alternativas. Así o fixemos. Conseguimos 2 aparcaboiros no centro do pobo e logo sí que prohibimos aparcar unha vez que dotamos de solucións na zona antiga de Viana, Praza Maior e ruas xacentes, de tal maneira que podan servir de desfrute da xente e dos visitantes, respetando os horarios comerciais, co fin de non perxudicar o noso tecido económico. Habilitamos un espacio interior nos soportais, onde ocultamos tamén contenedores. Dixemos ao comezo a situación que nos atopamos o Concello no apartado do persoal, pois ainda atopamos moito peor os asuntos máis relevantes. Primeiro, matadoiro, en precario, vencido o contrato de facía máis de 10 anos. A empresas adjudicatarias comunícanos con 15 días de antelación que presenta un escrito renunciando á exportación. Tiñemos un plazo de 15 días para solucionar o problema. Se pecha, non volta a abrirse. Logramos atopar interesados para evitar o peche e licitamos a concesión que agora está funcionando con nova xerencia, evitando un prexuicio de consecuencias incalculables para a economía do Concello e para os intereses dos nosos gandeiros e gandeiras. SAF, Servicio de Atención no Fogar, é dicir, Servicio de Atención a nosos maiores, con un contrato vencido dende facía máis de 4 anos, en precario, e con un servicio de extensión aos nosos maiores e as condicións laborais dos empregados máis que deficientes. Conquerimos licitalo e adjudicalo cunha nova empresa que mellorou a atención aos usuarios e as condicións laborais e salariais dos nosos traballadores. Campo de fútbol das carreras. Logo de moitos atrancos, fomos quen de asinar un convenio ca Diputación para conjuntamente financiar a instalación dun novo céspede que vai permitir desarrollar actividades deportivas en condicións óptimas, evitar o que no inverno era un auténtico patatal, é dicir, un peligro para os practicantes, e que non se convirta nun peligro. A nova pista de pádel. Dotamos o espazo da piscina dunha pista multideporte con unha nova pista de pádel que vai ser coberta, así como unha cancha de baloncesto e de minifútbol. Campo de petanca. Arranxamos o antigo campo da feira logo de máis de 30 anos sin aproveitar este espazo. Tiramos todas as departamentos do gando onde se gandaban os animais e dispuxemos dun novo espacio amplísimo e coberto para poder darlle unha utilidade. Ante a gran demanda que se está producindo no xogo da petanca, habilitamos 3 pistas neste lugar e inauguramos co primer torneo das festas de xogo da petanca. Dotamos a piscina dun paseo con valado protector e con un novo filme, facilitando a saída de vehículos e ao mesmo tempo creando un espacio moi belo ao carón do Incor. Tratamos de equilibrar de unha maneira razonable as actuacións según as necesidades, tanto na vía como nos povos. Quero facer aquí unha especial mención a un capítulo que é de investimento histórico. Nunca ninguna administración investiu en Viana do Bolo unha cantidad semellante.
por medio do Goberno de España, utilizando os servicios da Confederación Hidrográfica do Miño Sil, asinou con o Concello de Viana un convenio, repito, histórico, un feito histórico. Con esta inversión de 2 millóns de euros permite construir unha depuradora que instalada nos anos 90 nunca funcionou, ocasionando varias multas. Nas últimas recentes estándonos gobernando por importe de 35.000 euros por mor dos vertidos ou encoros en depurar. Ao mesmo tempo vai permitir, unha vez construída esta depuradora, desbloquear o plan básico de urbanismo, é dicir, está morto. Nunca eixou na Xunta de Galicia. Falamos que a directora xeral de urbanismo e díxonos que o problema era que para poder edificar en Viana e sacar adiante o plan de urbanismo era necesario a depuración de aguas. Ben, se isto se consigue, pois entón non ten por que haber ningún motivo para que o plan básico de urbanismo se poña en funcionamento, que é moi importante, porque a xente que ten propiedades ten que saber esas propiedades para que sirven e que valor teñen. Así mesmo, con este convenio que dixen do Goberno de España, vais a construir 5 grandes tanques situados en zonas estratégicas que xunto a varias parroquias e pobos para utilizar polos medios aéreos no caso das lumes e para a brevaxe do gando. Visto que os lumes asolan as nosas terras, a inmensa maioría dos nosos povos non contaban con bocas de incendios ni mangueiras. Apostamos por dotar con ditos elementos a todas aquelas que o precisaban. Así instalamos en máis de 30 povos bocas de incendios e mangueiras, permitindo que no caso de lume se poida conectar o camión de incendios para cargar e ao mesmo tempo utilizar as mangueiras para as primeiras actuacións. Nosos povos contan con fosas sépticas, pois ben, levaban anos e anos sen ser baleiradas, en algún caso nunca se fixeron. Procedemos ao baleirado de todas, a non ser aquelas que non se poido acceder. Acometemos os arranxos das deficiencias que presentaban diferentes vías de acceso aos povos. É dicir, as vías de acceso aos povos estaban con fochancas en mal estado. Non nos permitiu o tempo nin os fondos acometer integralmente todo o arranxo das pistas, pero si acometemos aquelas partes que se encontraban de maneira mal eficiente. Podo citar algunhas, outras moitas máis. A Covero Luxán, Santa María de Foxais, Quinta de Droso, Penouta, Ramiro, Valdín, Paradela, Conxeiro, a Servaínza. Vou facer un inciso na Servaínza. O mesmo día que íamos a arranxar o tramo que estaba en mal estado na Servaínza de facía anos, ese mesmo día, unha actuación que non sei como calificada, quizás sea terrorista, porque tamén é terrorista, alguén procedeu a arar, esa é a palabra, arar o asfalto desta vía, que era unha xente illada, conseguiuse logo, bueno, pois, arranxalo de tal maneira que poden circular os vehículos, e, bueno, pois isto que nos obligou a buscar un financiamento extra para poder arranxar. Xa tiñamos o que íbamos a arranxar nós, pero para arranxar está desfeita. Pois este coste de presuposto é de 9.000 euros. Digo-vos que nesta semana, o máis tardar, a primeira da semana que ven, vanse arreglar ambas as dúas deficiencias da Servaínza. Eu só teño que dicir unha cousa, que a verdade é que poden estar satisfeitos aqueles que actuaron de tal maneira. Poden estar moi satisfeitos. Capítulo de inundacións. Pois unha mención moi especial a nosos veciños e veciñas de Pixeiros, a Bouza, o Castro, o Alcabanos. Non é necesario explicar o que aconteceu. Actuouse para retirar a miles de toneladas de material acumulado. Sobre todo, no caso de a Bouza, hubo un retraso bastante evidente. Estuvemos 10 ou 11 días pues, dilucidando o que había que facer e non se actuou. Pero bueno, ben está o que ben acaban, e ao final retirouse todo o material acumulado en todos estes povos. Dindo o Concello, cos escasos medios do que dispoñemos, fixemos humanamente posible, non dispomos de maquinaria, porque alugamos unhas máquinas para axudar a limpeza destes povos. Tratamos de estar cerca deles para axudar nos máis básicos. Non está moito por facer, moitísimo. Por iso pedimos, convocamos un pleno municipal solicitando a declaración de emerxencia a Xunta de Galicia. Por que solicitábamos esa declaración de emerxencia?
Pois é moi claro, hai que fazer uns investimentos enormes, leva tempo, estudios con inxeniería que non dispomos desos medios, e, para tanto, era bom conciliar os intereses de todas as administracións, non empezar a deslindar esta minha competencia, esta túa, e, por tanto, con esta creación dunha emerxencia, criaréis un comité integrado por administracións de todas, o Estado, por medio da Confederación, a Xunta de Galicia, a Diputación, o Concello de Viana, e aí sí que se podía dilucidar que actuacións había que facer e buscar as achegas económicas que van a ser moi importantes. De momento, nos esforzo é baldío porque nadie nos ha comunicado que se vaya a conquerir. Resta moito por facer. Entonces, bueno, pois, agora desde o Concello o que fixemos foi estar insistindo ante as administracións, xuntámonos na Xunta de Galicia, negámonos desde o Concello a que nos dieran cartos e que nos encargáramos nós das actuacións porque sabíamos que iba a ser imposible. Ao final aceptaron a nosa demanda e entonces a Diputación, a Xunta de Galicia, por medio da Diputación, fixose cargo da retirada dos materiais, a Confederación, outra parte. E así foi como chegamos á situación actual. Repito, unha situación actual moi complexa. Hai que acometer investimentos moi fortes para reparar os viais. Hai que reparar os danos ocasionados nas fincas, nas propiedades privadas. Hai que subsanar muchísimas deficiencias. Vai facer falta moito esforzo e moito dinheiro. A Confederación Hidrográfica, visitei o último día con eles, estuvemos na Bonza falando con os veciños, vai acometer un investimento moi importante, casi podía decir que millonario, para encauzar de tal maneira que ese regazo nunca volva a ocasionar un problema como que ocasionou. Repito, vai ser un investimento fortísimo. A Confederación está elaborando xa o presuposto e en fechas breves podrás actuar en a Bonza, que foi o origen de todo. Temos por diante outras solucións importantes. O problema da Ponte do Moso. Durante anos a auga que chega pola chuva baleiraba contra os pilares, afectando a seguridade e a estabilidade da ponte. O Concello actualmente solucionou a causa eliminando a chega da auga aos pilares e desviándoos e instalando unhas rejillas. Quere acometer o reforzo do ponte. Para elo, encargouse unha memoria valorada na Diputación e pedindo a Xunta. Nos han manifestado que estaban dispostos a axudar. Por tanto, ahora habrá que ver cuál é o investimento último, que hai 2 ou 3 proxectos, e acometerlos. En el Estrado de Santo Agostinho, a pesar da recente obra de acondicionamiento do firme desta estrada, deuse abaixo unha parte dela. Transítase por ela actualmente con un estreitamiento na calzada. A Diputación Provincial traballou nun proxecto que está a rematar para logo acometer o seu arranxo. O proxecto contempla o desmonte da zona afectada para ampliar o tramo en lugar do recheo da parte fundida pola complexidade técnica e os costes económicos. Esta actuación está cifrada, según o último informe que nos pasaron, un investimento de 22.721,63 euros. No tema de persoal, destacamos que como chegamos, produxéronse hasta 7 xubilacións durante esos anos últimos que non foron repostas, o que afecta o funcionamiento e atención aos problemas que xuxen nas aldeas e na vila, tendo que depender das subvencións que permiten contratacións temporais. Deixamos ahora mesmo asinada unha convocatoria de oferta pública de emprego que vai permitir dotar o Concello de persoal estable, persoal necesario para poder atender todas as necesidades. Teño que decir que hai xente, foi unha hora a traballar por o ben da población e prestar atención aos problemas da nosa xente. Tratamos de atender as súas eivas sen amiguismo, sen prestar atención a ningún cor político. Agradecemos as felicitacións que nos chegan polo traballo feito. Entendemos as críticas. Vemos que viron que non se atenderon as súas necesidades, os veciños, e por eso agora nos botan en cara con toda a razón. Nos pediron cousas tan sinxelas como unha luz e non fomos capaces de solucionarlo. Contra o Concello, un solo electricista que actualmente atópase disfrutando a súa paternidade e só resta funcionalidade. Entón non tiñamos xente, tivemos que botar mal de algún electricista externo.
Sin persoal estable é moi difícil chegar aos 52 povos e atender como se merecen nosos veciñas e veciñas as súas necesidades. Pedimos desculpas por os moitos fallos cometidos. Cando se goberna, faise tratando de facelo para solucionar os problemas da maioría, sendo conscientes de que sempre alguén sentirase perxudicado. Non foi nosa intención danar a ninguén. Se te moves e camiñas, tropezas. Seguro, só se permaneces inmóvil. Se non tomas decisións, nada faz mal. Agradecer a todos e a todas as traballadoras de concellos pola colaboración e apoio que nos brindaron. Imposible facer nada sen a súa axuda. Pedilles perdón, porque na presa e interesado de que son trataremos de sacar adiante os asuntos, é posible que sentiran unha exixencia e presión excesiva. Moito sincero agradecemento. Aprendemos moito de todos eles. Grazas a xente que co seu voto permitiu-nos dispor deste tempo escaso sí, mas enriquecedor. Tempo para traballar con moitas gañas, tratando de mellorar o noso povo e as nosas veciñas, favorecendo a súa vida e o día a día da veciñanza. Desexamos a nova alcaldesa e concelleiros entrantes acerto e moito éxito. Seguro que a súa laboura mellorará o povo e a vida de todas e todos os veciños. Faremos o que fixemos na oposición anteriormente, a chegar propostas que sexan boas para o arranxo das eivas e satisfacer as demandas veciñais. Contades con toda a nosa axuda, se a precisades, con nosa lealtade e terán total liberdade para desenrolar o seu traballo. Perdón por estenderme tanto. Non todos os días non se ten a oportunidade de dar contas ante a veciñanza da honra do traballo feito, dos erros cometidos e do gran futuro que nos queda por adiante. Quero facer mención a que, cando tomamos posesión, dixemos que aquí había unhas liortas, unha tensión entre a veciñanza e entre os políticos que non debía existir. Pois teño que decir que sentímonos moi satisfeitos. Os plenos voltaron á normalidade, cada un defende as súas posturas, as súas necesidades, os seus legítimos intereses, pero sempre de maneira educada e respetuosa. Meu agradecemento a todos os grupos políticos por haber colaborado para conseguir que Viana sexa normal cando se actúa políticamente. A liortas deixanse para outros políticos, para outra xente. Así que, pouco máis, gracias a todos e sempre Viana. Bueno, pois ahora vamos a dar a palabra aos grupos políticos para que presenten os seus candidatos. Damos a palabra ao Partido Popular. Non presenta, correcto. Damos a palabra ao BNG. Nos. No, la palabra no renuncia para cumplir con la legislación, entonces va a presentar ese candidato. Damos a proposta. Vale, e damos a palabra ao PSOE para presentar candidato, que tampouco presentamos. Vale, pois nada, procedemos á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Vale. Pois nada, vamos a dar. Queda nombrada como nova alcaldesa de Viana do Bolo, Graciela Dieguez, parabéns. Vale, toma posesión a nova alcaldesa e xa lle damos a palabra. Vou porme de pé, porque...
Sí, ya se lo tomar palabras de Vale, te prometo, por imperativo legal, defender os intereses de Viana do Bolo e do pobo galego. Bo día a todos e todas. Ante todo, unha lembranza dos meus conveciños, da Bouza, Pixeiros, Prado, Cabalos e o Castro, que se viron afectados pola treboada do pasado 17 de xunio. Estou sempre con vos. Quero comenzar agradecendo a todas as veciñas e veciños de Viana do Bolo o apoio que me mostraron e nos mostraron durante estes anos de actividade política. Especialmente os centos e centos que nos elexiron como a súa acción política, elección tras elección. Sin vos, hoxe non estaría aquí, asumindo o cargo de alcaldesa. Gracias a todos os que hoxe estades aquí, nesta histórica sesión do Pleno da Corporación de Viana do Bolo. Gracias aos membros da Corporación, PP, Partido Popular, Partido dos Socialistas de Galicia. Gracias pola vosa asistencia e o voso apoio. E, por suposto, gracias aos meus compañeiros concelleiros do BNG nesta corporación. Quixera nomear a todas e a todos os representantes do BNG nas pasadas corporacións municipais. Foron eles os que iluminaron e serviron de guía para que hoxe poda estar eu aquí. Gustaríame simplificar este agradecemento nos meus compañeiros Secundino e José Antonio. Levamos moitos anos traballando xuntos a prol de unha Viana mellor. Especialmente en Secundino, que nos guiou hasta chegar á alcaldía, o BNG, o BNG ata chegar á alcaldía, e agora sigue defendendo os intereses de Viana, tanto como no seu posto de concelleiro como de diputado no Parlamento galego, a sede do pobo galego. Gracias a todos e cada un dos simpatizantes e militantes do BNG. Sin o voso apoio e o voso traballo, hoxe non estaría aquí. Grazas á miña familia, aos meus maiores críticos, pero tamén ao meu maior punto de apoio. Sei que este tempo que dedicarei á alcaldía serei tempo que roube de estar convosco. Grazas pola comprensión. Veciñas e veciños, tamén, botando a vista o meu pasado inmediato, non podo menos que lembrarme das persoas que hoxe me gustaría que estuveran aquí, e non están. Estes últimos anos foron anos duros para min no persoal, todos o sabedes. Non podo deixar de pensar nos que me faltan, e orgullosos que estarían de que hoxe asumiran este posto de alcaldesa. Por todo isto, é un enorme orgullo e unha enorme honra ser a primeira muller de Viana do Bolo, a primeira muller en ser alcaldesa en Viana do Bolo, pero tamén é unha enorme responsabilidade. Unha responsabilidade que asumo con moitas gañas e con moita ilusión. Cas gañas de facer un concello mellor, un concello aberto, de ser alcaldesa de todas e todos os veciños de Viana. Por suposto, que a ilusión de tentar solucionar todos e cada un dos pequenos ou grandes problemas que podan ter as mulleres, os homes, os nenos e as nenas de Viana. Veciñas e veciños, hoxe é un día moi importante para min. Xa o dixen, por primeira vez unha muller a cada alcaldía de Viana do Bolo. Nestes intres non podo, é imposible para min, deixar de pensar nas mulleres que me acompañaron na miña infancia no Cabo da Vila. Esas mulleres fortes, traballadoras, que cuidaban de todo, que nos cuidaban a todos, que estaban ali, nos bons e nos malos momentos, cando nacíamos, pero tamén cando se iban. Por todo iso, eu creo practicaban esa fermosa palabra que ora está tan de moda,
sororidade, a capacidade das mulleres de axudarnos entre nós e de empoderarnos e ser donas de nós. Pertenzo a unha xeneración e teño sorte de ter aquí as miñas amigas que hoxe están aquí, que o CDL, no que as nosas nais e avoas animáronos a ser independientes, a valernos por nós mesmas, a ser donas de nós, e déronos as ferramentas por conseguilo. Por todo isto, infinitas gracias, mamá, a ti e a todas as nais e avoas. Bueno, durante 5 anos tiven a honra do 2015 a 2020 de ser concelleira de Cultura nun concello dun goberno do BNG presidido por Secundino Fernández. Anos no que se puxeron en marcha moitas das iniciativas que agora damos por sentadas. Sería moi longo de enumerar aquí as propostas que se fixeron realidade e que transformaron o noso concello e para que serviron que a casa dos vianeses e as vianesas respondera ás súas necesidades e ofertara servicios aos que os vianeses requerían e tiñan dereito. Só unha pequena pincelada, si falo do que tiña baixo a miña responsabilidade, área de cultura. Lembrar que se puxeron en marcha as escolas deportivas e municipais, das que me sinto especialmente orgullosa e que hoxe siguen funcionando. Igual que a grande colaboración cas asociacións culturais, a plan de colaboración e desenvolvemento das culturais de Viana, ou a posta en valor do noso importante e valioso legado histórico, etnográfico, cultural e paisaxístico, comenzando pola regulación do aparcamento na nosa fermosa Praza Maior, para convertela nun lugar para que disfruten os vianeses, as vianesas e todos os visitantes que nos ven a visitar todos os anos. A transformación non só rematou con estes aspectos, sino que continuou cun incremento notable dos servicios sociais, nos servicios ás parroquias, cas melloras que se requerían, dende vías públicas, alumeado e traídas de auga hasta locais sociais. Todas e cada unha das nosas parroquias recibiron inversións e solucións. En definitiva, toda a Viana inteira tuvo un período de transformación importante e necesario. Agora estamos noutro momento. Chega outra etapa que se prevé curta e intensa. Durante este último mes percorrín unha vez máis e de novo todo o noso concello. Dende Vilaseco a Ramilo, dende a Bouza a Vilarmeao, dende Pradio Ramisquedo a Covelo, escoitando e falando cos veciños e as veciñas dos seus problemas. Eso que quero facer durante o meu mandato, escoitar e na medida do posible arranxar os problemas, porque non hai problema grande ou pequeno. A medida define o que afecta a vida cotidiá dos nosos conveciños, de vós, dos veciños. Como alcaldesa estarei sempre a vosa disposición. Esta, como xa dixen, é a casa de todos. Agora tócame a min a responsabilidade de xestionala e, na medida do posible, mellorala. Defenderei ante outras institucións, Diputación, Xunta, Estado, o dereito dos nosos veciños a ter bons servicios, boa mellor mobilidade, millores infraestructuras. Irei donde faga falta para defender os meus veciños, para reclamar os dereitos que a veces por vivir no rural nos son denegados. E como sempre, o meu goberno, como sempre o noso goberno antes e agora, estará baseado en dúas premisas fundamentais. A xestión municipal caracterizada pola máxima eficacia e rendibilidade dos recursos públicos, que son os cuartos de todos. Eso que teño que facer, xestionalos coa máxima eficacia e co máximo rendemento. Desenvolver unha actuación política na que prime a transparencia e a equidade. Todos debemos ter as mesmas oportunidades e os mesmos dereitos. Vivamos donde vivamos. 9 meses parece pouco tempo para levar a cabo e dar forma
a unha acción transformadora, unha acción política transformadora. Pero creo que ca experiencia acumulada o que equipo que formarei con Secundino, con José Antonio, estos 9 meses servirán para seguir mellorando Viana. Ahora tens que perdonarme que non quería rematar, e vou a rematar en un momento. Quero, para conseguir todo o que acabo de falar, unha Viana millor, para ir ás institucións a defender os nosos veciños, gustaríame recabar a colaboración e apoio dos representantes políticos, representantes do PP, representantes do PSDG. Viana plural, e así o reflexa esa pluralidade político demostra esta corporación municipal. Eu non son palabras baleiras, é a miña idea, que entre todos podamos contar convosco para levar adiante unha política municipal. Pero non só pido apoio da corporación municipal, tamén da sociedade vianesa. Pouco se pode facer sen contar casas cos veciños, casas asociacións culturais, deportivas e veciñais que en Viana hai tantas e tan boas. E son as que sostentan a vida social do noso concello. Creo no futuro de Viana do Bolo. Creo na forza da nosa xente. E estou convencida de que se traballamos unidos seremos capaces de construir un concello con máis oportunidade, máis igualdade e máis esperanza. Para rematar, gustaríame nomear as persoas de outros países que últimamente se están establecendo en Viana. Sodes benvidos. Somos unha terra de migrantes e tal como fixeron con nós, agora tócanos a nós dar a benvida. Viana é un bon lugar para vivir. Temos un paisaxe espectacular, temos culturas e tradicións ancestrais, temos o mellor que pode ter un concello, os homes e as mulleres que forman parte del. En definitiva, serei alcaldesa de todos, vivan donde vivan, pensen o que pensen e traballarei con humildade, honestidade e dedicación. Moitas gracias e que viva Viana. Bueno, pois levanta esa sesión. Gracias de novo por asistir. Vale.